A ampliación do Centro de Saúde de Moraña está hoxe un chisco máis preto de ser unha realidade. O futuro ambulatorio duplicará a superficie das actuais instalacións pasando dos 400 a case os 1000 metros cadrados. Esta reforma permitirá incorporar novos servizos como unha consulta de medicina, salas de técnicas e polivalente e consulta de docencia. Esta mañá, o conselleiro de Sanidade e o alcalde asinaron un protocolo para executar esta ampliación con encaixe no urbanismo municipal. Esta ampliación nunha sola planta necesita do movemento de dúas rúas contempladas no urbanismo e que afectan a actual parcela e, por iso, asinamos hoxe este protocolo, no que o Concello se compromete a modificar o plan urbanístico para posibilitar esta ampliación e a Xunta se compromete a realizar a obra en canto urbanismo vixente o permita. Para iso, o Concello ponse mans á obra calcula que nun prazo de 12 meses quedará resolta a reforma do plan de urbanismo para poñer a disposición da Xunta os terreos. Esta modificación puntual do que é o plan urbano non debería demorarse máis alá de 12 a 14 meses. Nós xa falamos co equipo redactor do plan xeral que temos agora mesmo, estamos redactando un novo plan, xa levamos tempo con el, non se chegou a concluir, pero xa falamos con el previamente a esta firma e nos dixo que en 12 meses aproximadamente, 12-14, estará concluído. O Sergas ten 220.000 euros reservados nos presupostos deste ano para iniciar esta obra e mediante asinatura de hoxe o goberno galego comprométese a blindar esta partida ata o momento no que o Concello remate os trámites. Hoxe é un día moi importante onde queda realmente plasmado e ademais queda plasmado por escrito onde garantiza, a Consellería garantiza eses cartos que fan falta para facer o centro e, sobre todo, queda plasmado aí que é un firme compromiso. Ademais, aproveitando a súa visita a Moraña, o conselleiro anunciou que a Xunta tentará cubrir a praza de médico vacante neste concello a través dunha oferta pública de emprego. Imos incluir a plaza de médico vacante en Moraña. Agardamos, polo tanto, que gracias a esta iniciativa, nos vindeiros meses se poida incorporar a este servicio un facultativo con praza en propiedade que é o que posibilita este concurso de méritos ao que me refería. En total, nesa oferta pública de emprego, tentaránse cubrir máis dun cento de prazas vacantes en medicina primaria en toda Galicia.